O obxectivo de dar a coñecer a enorme beleza do Parque Nacional das Illas Atlánticas, o Concello da Pobra volverá a ser este verán porto de saída das viaxes en catamarán a estes destinos. O Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas é un atractivo enorme que temos na costa galega pois a maioría das persoas que nos visitan pois é un espazo que queren visitar. E por iso que unha das actividades que desenvolvemos neste caso en colaboración coa empresa Piratas de Navia é pois ofertar tanto aos residentes, as persoas que residen na Pobra, que tamén pois disfrutan, non, destas paisaxes e destes entornos, como pois todas aquelas persoas que nos visitan, pois que sexa, digamos, o porto de saída o noso concello, a Pobra do Carmiñal, para visitar as illas. A primeira das visitas será xa a mediados deste mes ás Illas Cíes. Van ser dúas, en concreto as Illas Cíes, que vamos a ofertar unha no mes de xuño e outra no mes de setembro. Por outro lado, o día 25 de xullo, como xa ven sendo habitual nos últimos anos, queremos facer unha ruta xacobea, non, o remonte do río Ulla, que ademais pois vai a estar guiado e explicado pois adecuadamente, non? Son visitas moi importantes, moi interesantes nas que se suele disfrutar moito. Imos ter tamén un Starlight, unha visita nocturna á illa de Sálvora, pois tamén visitas a Sol. Os interesados en obter máis información sobre datas e tarifas poden dirixirse á Oficina de Información Turística da Pobra.